coa segunda metade da tarde, así facendo un poquinho de balance, un resume así rapidísimo do que fixemos ata agora. Pois Diego Costolla falounos sobre as desigualdades que xenera o sistema actual e esas contradicións do sistema capitalista, e eu creo que unha frase que a mí me gustou, que esta que di que o capitalismo non ten como objetivo facer avanzar a sociedade ni mellorar a calidade de vida de todas as persoas, non de unhas persoas, sino de todas as persoas. Despois, Diego Álvarez falounos de que eses recortes, esta política de recortes, ¿no?, en distintos sectores, en realidade se está referindo a recortes de dereitos sociais. E unha cosa que a mí me chamou a atención é como o poder, as relacións de poder están implicadas nestas políticas, non? E como precisamente esas persoas, ou eses grupos sociais que serían os que estarían necesitando que os seus dereitos se visen defendidos por esas políticas dos poderes públicos, en realidade son as primeiras que se abandonan, as primeiras que se deixan de atender, entre outras cousas que se falaron moitas máis. E agora xa, pois vamos a pasar a escoitar a Fernando Blanco, que é abogado e militante de Esculca, se dedica especialmente dentro da súa directiva á área de prisión e centros privativos de liberdade. E, bueno, para que non saiba, Esculca e o Observatorio Galego de Dereitos Humanos. E xa che cedo a palabra. Bueno, hola, boa tarde. Moitas gracias a todos e a todas pola presencia. Gracias ao Ateneo por acoller estas jornadas e dado que son invitado por unha tarde, pois a nosa solidaridade porque tive a oportunidade de escoitar xusto cando remataba o anterior relatorio. Gracias a GAME, e isto non é estrictamente unha esgrima diplomática, senón que debedes para entrar xa no fondo da exposición que intentarei que non demore máis de media hora. Gracias a Gabe Estrela personalmente pola preocupación para garantir a miña presencia física e a Game, porque, como os decía, isto xa non é un agradecemento estrictamente diplomático, sino que posiblemente moitos e moitas de vos lembraredes alá por novembro de 2011 que arribaba esta contorna buque que, se non lembro mal, se chamaba Lafayette. Testemunhas presenciais falaban de que neste barco había menores en condicións de explotación laboral, en condicións físicas absolutamente indeseables para calquera persoa, especialmente menor. Denunciaron cidadáns desta contorna e denunciou a GAME e Esculca que, seguindo a escena, a GAME pudo denunciar e consultamente se realizaron actuacións dende Fiscalía e inda que isto debía ser casi ao final do relatorio, por lo tanto podíamos casi eliminar a media hora e sería un indulto para vos, como veredes, de itinho sucesivo. A resposta institucional de protección dos menores foi absolutamente precaria. Unha intervención dunha Fiscalía de Menores absolutamente exigua, que logo, cando se lle demanda información de que realmente realizou, ni siquiera se ofreceu, ni siquiera cumpliu a súa obriga legal, estatutaria e constitucional de dar esa información a asociacións demandantes. E cando xa despois de ano e pico de demandar esta información recurrimos a unha entrevista persoal co fiscal superior de Galiza, do Tribunal Superior de Justiza de Galiza, acabou botándonos a bronca, dicindo así en términos moi coloquiais, se me permitides isto, que por que non fomos o juzgado en vez de acudir á Fiscalía. Este vai ser o cerne desta exposición. Frente a un estatuto de menor
teóricamente e do que se enchen a boca os responsables institucionais que ten un estatuto de menor especialmente protegido, como tanto a nosa legislación como a praxe e o deseño institucional de defensa está absolutamente diminuído. E como tuve a fortuna de escoitar a última parte da intervención de David Álvarez, que ahora vais notar un inmediato baixón de nivel de unha a outra, no debate e na cuestión que le planteaba Estela, referíase a que esa política de recortes está abordando, está afectando claramente aos menores e a infancia. E non só afecta, e con isto sí que entro xa na parte que me corresponde, non só afecta, senón que determina que esta destrucción do pouco que había de defensa de tecido social está sendo sustituída por unha abordaxe penal que xa ven de atrás, e esta abordaxe penal dos problemas, dos conflictos, da violencia que pode agromar nunha situación de crise a que determina que vayamos a falar de centros de menores ou cárceles de menores. O título pode ter un certo componente polémico, inda que tampouco está tan longe da realidade. Nese sentido, o título da organización a mí parece absolutamente aclarado, inda que imos ir algo máis alá. Centros de menores, cárceles de menores, bueno, tentemos que isto, inda que eu vivo das leis, falar o menos posible de leis e artigos, inda que algunha vez non vai quedar outra alternativa. Cárceles ou centros de menores. Bueno, a finalidade que pretende ter esta exposición, falar de cárceles ou centros de menores, é definir se realmente este estatuto, partindo un exemplo como é a actuación penal e a consecuencia desta actuación penal sobre os menores, si sobre este síntoma podemos sacar ou ter conclusións de que hai un estatuto xurídico do menor non só tan protegido como se nos di na propia legislación, na praxe xurídica, sino que un estatuto en certa medida diminuído. Para chegar a esa conclusión, que como vedes se estou adiantando un método científico absolutamente nefasto, que podo permitirlo porque son de letras, pois o suposto análise da aplicación jurisdiccional penal sobre os menores e os centros de menores é a máis aclarada. Ben, como sabedes, os centros de menores, e isto é unha introducción brevísima, hai dúas categorías de centros de menores, os de protección e de reforma, no marco que estamos, pois casi insultante que nos paremos nestos. En realidad, esta é unha diferenciación, como casi todas as públicas, que ten moito de formal. Ten moito de formal porque, primeiro, por unha cuestión puramente sociolóxica. Os usuarios destos centros moitas veces traspasan da protección á reforma mesmo, coexisten unidades de protección e reforma conjuntamente. Cada vez menos, pero sí que era frecuente. E tamén é certo que a situación de algunhas realidades que existen en centros de protección, como veremos no informe da defensora do pueblo, que tampouco pode decirse que sexa unha eximia progresista, coinciden simétricamente cas que atopamos en centros de reforma, que son para menores infractores, teóricamente, que incumpliron normas que serían delitos o falta para os que xa somos maiores de edad. Pero mesmo, e isto sí que pode ter unha intención polémica, porque esta diferenciación non é real en relación á propia regulación. Ou, digamos, sí que é real, e é real con unha regulación moitísimo máis ambigua e feble en relación aos centros de menores. Moitos dos centros de menores teñen aplicación de medidas coercitivas, de medidas disciplinarias, pero non están reguladas nunha norma como
polo menos están para os centros de reforma, onde, como sabéis, hai un regulamento para ben ou para mal de aplicación da lei penal menor. Sin embargo, en relación aos centros de protección, moitas veces temos que acudir a regulamentos internos que na práctica son regulamentos de institucións e, polo tanto, ou non existe unha regulación xeral, determinan situacións moito máis ambiguas e, dun punto de vista de estatuto xurídico do menor, unha situación menos garantista. E, por último, hai unha liña de confluencia, e aquí conectamos con algo que plantexaba, polo que pude oír David no seu relatorio, unha liña de confluencia clara de cada privatización. Si ven os centros de reforma, a existencia de centros de reforma e a jurisdicción penal supón esa garantía que o poder da aplicación penal, que o poder monopolísticamente nunca debía ceder, prácticamente, ou se hai unha tendencia clara á privatización da execución das medidas, non só das privativas de liberdade, pero das medidas aplicadas polos xuíces de menores, privatización que deriva de unha xa máis longa tradición nos centros de protección. Ben, pero, si queredes, logo no coloquio falamos máis desta diferencia ou inexistencia e diferencia, imos aterrizar mínimamente no referente á aplicación da jurisdicción penal sobre os menores e o que esta jurisdicción penal ten para usar ese estatuto de cidadán, non de segunda, senón casi de terceira categoría. Bueno, como sabedes, hai unha lei penal do menor, na lei penal do ano 2000. Esta lei penal do menor tuvo infinidade de reformas, moitas delas pois, os encargue de un incremento punitivo, de feitos concretos que aparecían nos medios de comunicación, de afirmacións de Aznar dicindo que un menor terrorista é terrorista, sexa menor ou maior, e todo isto que determinaron que fora unha lei inmediatamente parcheada. A lei de 2000, pues, imos ser optimistas, tiña unha boa intención, e tiña unha intención primeiro obrigada, dado que, se non lembro mal, cara a 1991, o Tribunal Constitucional determinou que o noso sistema de xustiza penal, que eran os tribunales tutelares de menores, non daba un estatus mínimo de garantía xurídico penal que se encargara na Constitución de 1978. Houve un período transitorio na que se estableceu certo abandono no sistema tutelar e a partir dunha lei orgánica de 92, que foi como un parche, se establece uns juzgados de menores con certas garantías, inda que a instrucción, por decirlo así, o xuizamento era único do xuiz de menores, e tiña unha ventaxa do meu humilde punto de vista, e que voume mollar por unha vez, que establecía un sistema bastante flexible de determinación da medida que se vai impoñer ao menor. E cando estamos falando de medida, utilizamos a terminoloxía legal, pero poderíamos utilizar o seu trasunto real para menores que é pena. E aí é onde queremos chegar. Bueno, esta lei do 92 funcionou relativamente ben hasta a lei de 2000. A lei do 92, como sabedes, a minoría de edad penal iba de 12 a 16. De 12 para baixo, a aplicación dos sistemas de protección normais para os menores infractores, de 12 a 16, este sistema penal de menores, de 16 para arriba, éramos maiores de idade. A lei de 2000 xa establece nos tramos diferentes, de 14 a 18, non se vos escapa que isto é a definición dos tramos así, pero bueno, isto é moi típico da xente do dereito, marcar formalmente un parámetro objetivo e típico, e pode que hasta sexa defendible, de cal é o grado de madurez. A lei de 2014 a 18 e establece que aí é onde se aplica a lei penal do menor. A lei penal do menor que se aplica a menores infractores. Menores infractores, por tanto, menores que cometen feitos que serían faltas ou delitos para os maiores. Bueno, esta lei de 2000 establecía penas
ou utilizando a terminoloxía clásica que serían medidas educativas que se aplican polo xuíz de menores. Estas medidas educativas, entre elas están os diversos internamentos que son o trasunto das penas privativas de liberdade e, polo tanto, da pena de prisión que, como sabes, o cerne no sistema penal. Se establecen, e se é algo que tendes mallado, que me interrumpides, Fernando, nos estás falando de algo que sabemos sobradamente, me interrumpides e salto a outra cousa encantado. Así, a Santiago lle queda máis tempo. Se establecen 3 tipos de medidas de internamento, de régimen pechado, semiaberto, semipechado. Semiaberto é unha legislación e aberto, e logo un internamento terapéutico para supostos en que hasta especiales necesidades terapéuticas ven por circunstancias psíquicas ou ben por uso ou abuso de drogas, alcohol, etc. E estes centros terapéuticos tamén poden ser pechados, abertos ou semiabertos. Os pechados son, pois, se me permitides o coloquialismo, onde van os malos malotes e xa se encargará de definirlo a lei. Pero reflexionemos que sempre estamos falando de unha lei penal educativa. Si isto é posible, e aí eu sei que non me vou mollar e creo que sería o tema de reflexión. Bueno, a lei establece para estas medidas privativas de liberdade diversas duracións que van incrementándose e que poden chegar para os supostos de delitos que consideran de especial gravedade ata unha duración de 8 anos, 8 anos de internamento. É certo que isto é a duración máxima e para delitos moi graves, como pode ser os delitos de homicidio ou os delitos que era unha preocupación que, desde o meu punto de vista moi humilde, naturalmente, deslegitima totalmente este carácter educativo, ou para os delitos que se califican baixo o título xeral no Código Penal de Delitos de Terrorismo. Estes teñen unha especial regulación que, como vedes, ten pouco que ver con unha natureza educativa, sino que responde a intereses claramente penais. Ben, estas duracións son 8 anos, pero tamén establece para delitos non tan graves nos que concurra violencia ou intimidación ou un especial risco, por cual estaríamos podendo falar incluso de delitos, por exemplo, de incendio, non necesariamente que cheguen a causar danos ás persoas, sino en risco estamos falando de internamentos para infractores de ata 6 e 17 anos de ata 6 anos de internamento pechado. Dunha forma un pouco caótica, hai que decir que este internamento en régimen pechado a partir dos 18 anos pode convertirse en internamento centro-penitenciario e a partir dos 21 de forma perceptiva, salvo circunstancias que determine o xuíz de menores, se convirte obligatoriamente en cumplimiento de pena de prisión. E vou a decir coloquialmente, e seguro que como estamos en confianza, me excusades, pois río meu da finalidade educativa dunha medida que acaba no falou. Ben, outros indicios de que esta finalidade educativa queda algo non se acoller figuras que no criticado paradigma tutelar ou nese medio criticado paradigma da Lei do 92, que foi unha transición, non se acolle. Por exemplo, se recolle claramente a posibilidade de introducir nos procesos penais educativos, sempre de menores, a figura da acusación particular. A acusación particular que, como sabedes, non é acusación popular. Só acusación particular. Acusación particular que, como sabedes, é a acusación que exerce a víctima, o perxudicado ou perxudicada polo delito. E se ben isto, dende o meu punto de vista, tamén é absolutamente legítimo no caso de procesos penais de maiores, onde o que se está dirimindo guste ou non, é unha resposta penal do Estado pola comisión de un delito e o resarcimento da víctima, esa non ten que ser, ou non debe ser, ou non se predica no preámbulo da lei, na exposición de motivos, que como todo é
magnífica, non debe ser esa a finalidade desta lei. Sin embargo, sí que se recolle claramente a presencia de acusación particular, desnaturalizando desta forma a finalidade fundamentalmente educativa e permitindo esta forma unha pretensión de parte legítima, pero que en todo caso sí que vai determinar finalidades moi diferentes da finalidade educativa, máis tendentes á indicación, e non fago un juicio moral, sino que entendo que pode ser absolutamente legítimo, e obviamente desvinculadas do carácter educativo. Tamén o carácter tan nitidamente educativo queda relativamente en tela de xuizo ca regulación das medidas cautelares, que son, sería o correlato da prisión preventiva para un home ou muller maior, medidas cautelares que se regulan nun artigo da lei con unha estructura clásicamente penal. Se aplicará unha medida cautelar inda que o menor todavía non está penado ou, se queredes, non hai sentencia con finalidade educativa, xa se pode aplicar unha medida cautelar e a lei define esa medida cautelar exactamente igual que no caso da prisión provisional, nos supostos que haxa risco de fuga, nos supostos en que poda interferir na investigación do delito. É dicir, como vedes, a lei de cando en vez saca a carauta e determina que unha lei claramente penal. Ben, todo este é o marco xeral deste proceso que desembocará, nos casos máis graves, na aplicación dunha lei de internamento. O proceso, vou ser breve, se vos vale de experiencia persoal, o pouco da entrada en vigor desta lei eu abandonei a quenda de oficio no turno de menores, porque realmente a posición dos letrados e letradas de oficio na jurisdicción de menores está moi perto, e non pretendo con isto ser polémico, nunha situación de convidado de pedra, según se xa letrado ou letrada, algo que unha presencia relativamente donde mesmo nos cursos de formación se nos decía que hai que ser fundamentalmente colaboradores do equipo técnico de menor. Vamos a ver, se isto é un proceso penal con garantías penais, eu non teño que ser colaborador, eu teño que defender o meu defendido ou a miña defendida, e na que teña finalidade educativa. Garantías penais deturpadas por unha finalidade educativa, pero que no fondo acaba sendo da lectura da lei unha redacción claramente penal. Como en todo, hai cousas boas, non? A lei establece unha posibilidade de que a Fiscalía, que é que instrue o proceso, determina o sobreseguimento do expediente no caso de reprensión da conducta no ámbito familiar. Isto é absolutamente positivo. Eu, personalmente, na escasa intimidade que tuve ca lei de penal do menor, todavía na quenda de oficio e na posterior, nos casos que personalmente decido asumir, nada máis o vin unha vez e por un fiscal da miña terra do interior especialmente sensible. Si é certo que hai outras posibilidades de arquivar o expediente e que de novo deturpan claramente esta finalidade educativa. Hai unha finalidade por conciliación donde se exixe non só o arrepentimento do menor, sino a presentación de excusas, e estou aquí, afortunadamente, cito de memoria e casi litera, e que as excusas sean aceptadas pola víctima. Isto ten unha finalidade educativa. Este é un proceso de compensación donde unha posibilidade de que non se impone un proceso penal que ao final en sí é estigmatizante depende da decisión da víctima da aceptación das excusas. E todo isto, conciliación realizada á vista do equipo técnico menor, que, como sabedes, o equipo técnico na jurisdicción de menores prácticamente, iba a decir que Deus, pero é máis que Deus, porque como non existe, obviamente o equipo técnico sí que existe e ten unha función de casi predeterminación da medida que vai impoñer o xuiz, diría casi prejudicial. Por lo tanto, o equipo técnico teria que estar fora, porque chegar a unha conciliación, falando en términos moi coloquiais,
ou se non chegamos a esa conciliación, posiblemente se vai determinar unha valoración do equipo técnico, e non estou entrando ni en suicios ad persona, ni en suicios de tipo moral, sino simplemente no que a práctica que vai determinar unha medida posiblemente valorada de unha. Ben, terminado este proceso, se os feitos son os que determina a lei, pode acordarse unha medida de internamento, un centro pechado, aberto e semiaberto. Os centros pechados son nos que todas as actividades ou a maior parte das actividades se realizan, mesmo as educativas, dentro do propio centro. Equivale a un régimen de isolamento, se me permitides dicirlo así. Ben, os centros de menores de régimen pechado, nomeadamente, pero tamén os de régimen aberto e semiaberto, teñen na súa regulación unha estructura claramente carcelaria, e isto hai que decirlo sin ningún tipo de matices. É mellor ter unha regulación carcelaria que non tela, iso é certo. E nesto, ou menos os centros de reforma, teñen esta regulación que non teñen os centros de protección normativamente. Logo hai regulamentos internos, moitos deles absolutamente adecuados, pero xa dependen de regulamentos internos. Os centros de menores teñen unha estructura no regulamento que desenvolve a lei do menor claramente penitenciaria. Tan penitenciaria que os e as que aquí estedes, si tendes certo coñecemento do mundo carcelario ou si un día estades moi aburridos ou aburridas e comparades o regulamento penitenciario nunha man e colledes o regulamento da lei de responsabilidade penal do outro, veredes que prácticamente é un trasunto unha de outra. De feito, hai preceptos, como por exemplo en relación ao cacheo, que son prácticamente idénticos. É certo que nos centros de menores poden darse situacións conflictivas. Non queda en exceso deturpada a finalidade educativa cando o modelo de execución e de seguridade interno é idéntico a unha actuación penal de maior unha desventaxa, pero se queredes isto queda para o coloquio, que nos centros penitenciarios entra máis xente. Os centros de menores de régimen pechado son tremendamente pechados, é obvio, non? Pero me permitides así esa tautología porque sei que entendedes perfectamente o que desta forma tan desafortunada quero decir. Ben, sí que quero pararme nesto, algún destas actuacións, por exemplo, en relación aos cacheos e de experiencia persoal que temos denunciado no seu momento, aplícanse moito máis a do que marca a lei. Ningún maior preso ou presa acepta, porque ni siquiera se dá con carácter xeral, senón se produce unha reacción jurisdiccional, que para eso están os juicios de vigilancia penitenciaria. Ningún maior ou menor preso ou presa acepta con carácter xeral cacheos con desnudo integral. Ben, pois, e isto son testemunha, non é recollido ni pola Defensora del Pueblo, ni pola Amnistía Internacional, por medio de unha posibilidade familiar, estuvimos entrando con certa frecuencia no centro de Monteledo, ali a 2 km de Ourense, o sea que podía chegar a pé. Despois de cada comunicación, inxenuos de nós, víamos que entraba un educador con albornoz, comunicación ca familia, é dicir, non unha comunicación especialmente conflictiva, comunicación ca familia e con un achegado, pues, podría ser eu un caso, ou algún amigo ou amiga. Na nosa insenuidade non podíamos aceptar que despois de cada comunicación ese albornoz tuvera unha finalidade de practicar un cacheo con desnudo integral, vou utilizar a terminología clásica da lei, pois efectivamente era así. Cando isto falamos con unha decimos, mira, pero realmente despois de cada comunicación hai cacheo con desnudo integral, para eso levas o albornoz, sí, inmediatamente, pero eso é ilegal, non é ilegal, é ilegalísimo. Vale. Curiosamente, estes feitos puseronse no seu momento en coñecemento da inspección dos centros de menores, dependente da Consellería, Vicepresidencia de Traballo e Benestar Social. Como
se articulaba isto? Pois, curiosamente, e observamos na seguinte, no mesmo recinto no que tiñamos a comunicación, había un feixe así de follas para firmar unha autorización para o cacheo con desnudo integral. Iso é ilegalísimo, porque se o cacheo con desnudo integral só se ten que producir en determinadas circunstancias de grave risco, introducción de sustancias ou perigo para a institución, o que di a lei, non? Eso non pode autorizarse sistemáticamente. Vez que ves a familia, vez que vai haber un grave risco de introducir sustancias. Todas. Isto non é real. E, sin embargo, tanto a Suiza de Menores, miña querida terra do interior, como a inspección, admitiu que esta era unha posibilidade viable. Isto é impensable nun centro penitenciario. Con todo crítico que é o que vos fala, pode ser co sistema penal de maiores e co sistema penitenciario. É impensable. Nin siquiera nos módulos máis duros, nin siquiera nos módulos de primeiro grado, primeira fase. Finalidade educativa, garantías penais e, sin embargo, un estatuto de dúas persoas sometidas a unha privación de liberdade que queda diluído. Ben, isto que podería decir unha anécdota, non volvemos a categoría. Sin embargo, sí que fundamentalmente para centros de protección, donde existiron investigacións, está documentado por un informe que seguro que coñecedes todos e todas da Defensoría del Pueblo do ano 2009, na que fixo un exhaustivo informe dos centros de protección e atopou conclusións que mesmo levaron a que a Defensoría del Pueblo, que xa, en miña humilde opinión, non é que se caracterice por ser unha defensoría moi protectora dos dereitos fundamentais nin de maiores nin de menores, sobre todo por la caste de persoas que están exercendo esas funcións, pois esta defensoría foi duramente criticada. Sin embargo, recollía conclusións como que o 75%, e isto non o invento, feito por si acaso, vedes que traigo aquí o feixe de papeles para ilustrar que iso a señora Becerril, non eu. O 75% dos menores en centros non terapéuticos, non falar especificamente de terapéuticos, senón os pechados semiabertos e abertos, e os pechados semiabertos e abertos terapéuticos. Entón, estaba sendo medicada. Falaba tamén de que as medidas de contención se aplicaban con carácter xeral e que, como encima nos centros de protección non hai un regulamento que o defina, pois con arreglo a resímenes internos. Falaba de normas educativas e eu puden ver algunhas que procedían da institución un diagrama absolutamente aberrantes que establecían unha especie de castigos e premios con finalidade de novo educativa, pero como unir a dos menores con unha especie de sucesión un a outro, ou como salas de reflexión, etcétera, en condicións que a propia Defensoría del Pueblo era absolutamente nefasta. Amnistía Internacional, que tamén, se me permitides o coloquialismo, non se pode decir que sexa unha panda de radicais cerebrados e descerebradas, sino que é unha institución a que moitas veces criticamos por non mollarse máis. A Amnistía Internacional tamén redactou un impresionante informe que o título en español era Si vuelvo me mato, e onde recollía unha chea de situacións de abusos concretos e entre as conclusións que establecía a Amnistía era a obriga das institucións e con unha especial chamada de atención á Fiscalía, que parece, vades pensar que estuvo presionada a Fiscalía, pero non, ou sí, pero en todo caso, como é unha institución con tan proteiforme e que podía facer tantas cousas e non fai nada, absolutamente nada, se a Defensora del Pueblo decía que non se constataba que cumpliran a obriga de irse nostralmente por os centros de menores. E despois de pasar de decir eso, non pasou nada. Todo seguiu igual. Ben, a Amnistía Internacional tamén recollía unha chea de situacións realmente duras que, obviamente, non me vou estender agora, e daba conclusións e recomendacións de actuacións concretas. En Galiza, preocupados e preocupadas polo que intuíamos
un incremento da prisionización ou da solución de medidas puramente de conflictividade normais con unha solución cada vez máis penal e unido eso a que, lóxicamente, isto é un negocio, porque prácticamente unha gran parte de estos centros de menores están privatizados, e se están privatizados é que hai negocio, porque é clásico, non? Bueno, unidos a eso, hai anos, e agora vou falar do meu libro, hai anos Esculca presentou unha solicitude a fin de establecer, seguindo os parámetros dos maiores, un observatorio imparcial tras todo o que existe do Comité o Mecanismo Nacional Preventivo de Prevención da Tortura, que acabou integrado no Defensor del Pueblo e para maiores que non vale absolutamente nada, pero como somos unos insenos e unas insenuas, quisemos utilizar ese mecanismo e mesmo ser pioneiros de Galiza para todo o Estado ofrecendo un mecanismo, un regulamento interno e ofrecendo os medios e as persoas para ofrecer este mecanismo. Este mecanismo realizaría visitas irrestrictas en centros de menores, solo de reforma, porque claro, estábamos falando de unha asociación que ofrecía poñer a 4 ou 5 persoas a disposición desto, a tempo libre, que existía o seu traballo, que facilitaba tamén, se era necesario, os medios de grabación, ordenadores, para realizar as memorias, etc. Sempre e cando as visitas foran absolutamente irrestrictas. Isto tiña dúas virtudes. Unha, se queréis, desde un punto de vista de autoestima, era algo inédito no Estado español e nacía en Galiza intentando que xurdira nun momento en que se entendía que podía haber posibilidades de certa receptividade no goberno autónomo a sazón. Por outra parte, tiña unha finalidade que era a preocupación que viñamos observando en relación a feitos que chegaban como goteo, que non podíamos acreditar de que estaba existindo unha aplicación extremadamente estricta destes reglamentos. A resposta foi negativa. Como compensación, pensando en que íbamos buscando un circuito, pues se nos ofrecía integrarnos no Observatorio Galego do Menor, creado tamén en Sazón, e dixemos que estaríamos encantados e encantadas sempre cando nos deixaran facer o mesmo. É certo que non é fácil, e isto non é unha justificación dos responsables políticos, si sabemos que hai numerosas resistencias nesto, tanto nos centros de maiores, nas prisións, como nos centros de menores, pero en todo caso entendíamos que habendo unha finalidade educativa, entendíamos que se existía esta finalidade educativa, había que ser algo arriscados e determinar un mecanismo objetivo, absolutamente imparcial, que dotara de certo vigor institucional ao que vemos que os mecanismos ordinarios, como é a inspección e a fiscalía, non teñen. Ben, con isto vou rematando. Si é certo que de unha forma moi breve e, como vedes, absolutamente descoordinada e caótica, o que se intenta é ver como soluciones puramente de conflicto económico son abordadas con solucións penais. Si nos vai parecer unha reflexión absolutamente frívola, pero si eu, posiblemente, que son un neno, fui un neno dos anos 70 e adolescente na primeira metade dos 80, se me aplicaran os parámetros de exigencia penal que se aplican a seguridade que hoxe son abogado e persoa ben pensante e gano ben político, todo eso, posiblemente eu tuvera sufrido a jurisdicción de menores. Hai unha penalización de solucións de que antes pues tiñan unha solución educativa, familiar, mesmo na escola. E frente a esa penalización cada vez maior e que, polo tanto, supón un risco de exclusión, porque o sistema penal é excluinte, por moito que lle poñan a etiqueta educativa, as institucións protectoras ou intuitivas siguen no mesmo sitio ou recuando.
E con isto, tal como empezamos, recordades que hai, se non lembro mal, ano e pico, hubo unha intervención policial na que a policía entra en casa de dúas persoas, detén dúas con unha acusación presunta de ser o aparato de financiación dunha organización terrorista, e hai unha denuncia posterior na que se di que a intervención policial non tuvo en conta que había un actante. Frente a isto, nova denuncia a Fiscalía. A mesma Fiscalía do caso da Falleda era a mesma. Igual cambiaron, que algúns ascenderon así. Ao menos o fiscal de arriba era o mesmo. A resposta foi exactamente idéntica. A diferencia que neste caso nin siquiera cubriron o expediente de facer un mínimo control do rol da tripulación ou actividades tan puramente documentais que non enganarían a un bobo do interior que non sabe nada de truques con vida. Ben, neste caso a actuación da Fiscalía foi idéntica ou peor, non fixo nada. E cando un ano despois se lle demanda, por favor, díganme que fixo, non, mire, non lle vamos a decir que fixo, que fixemos simplemente que saiba que non había nada de nada que pusera en peligro a un menor. Lactante que estuvo horas ca súa nai detida e sin que os que tuveron que prever eso, Administración de Menores, coordinándose ca policía que iba a realizar esa intervención, tomara esas medidas. Malos mecanismos tuitivos para os menores. E nada máis. Muchísimas gracias. Muchas gracias. Bueno, abrimos un momento de debate para que aportedes ou preguntedes o que os pareza. Mira, que se por aí preguntas. Sí, estou absolutamente impresionado coa exposición e porque unha das cousas que máis me chama a atención son da túa quinta e levo toda a vida traballando tamén con menores en risco. Unha das cousas que máis me chama a atención é que despois de tantos anos teño o convencimento de que do cárcere hai xente que sabe mellor do que entra e, en cambio, de ningún centro de reforma hai ninguén que sabe mellor do que entra. E, lóxicamente, os que non sabemos que pasa dentro, senón simplemente vemos o produto, pois chama moito a atención isto, de que non a presión como Teixeiro, non? O módulo Nelson Mandela consigue resultados educativos decentes. E, en cambio, Monteledo non consigue nunca na vida un resultado educativo decente. Bueno, se podría traballar en Monteledo aquí, que os diga, pero eu teño que decir o que vexo. Pero o que acabas de contar, por exemplo, do tema da prevención da tortura e dos cacheos, pareceme directamente inenarrable. É que non estou facendo unha pregunta, estou simplemente manifestando a miña absoluta, vamos, o meu absoluto convencimento de que o que acabas de comentar explica por que a xente necesariamente sae peor. Necesariamente, porque é o que dis, é que en calquera cárcere todo o mundo sabe que hai unha tolerancia co tema dos cacheos, porque ten que haber, porque senón os sistemas penitenciarios modernos non poderían funcionar. Sin máis, non estou dicindo se é bo ou é malo. Entón, o que comentas do centro de reforma parece directamente iso inenarrable. Non teño palabras, pero agradezo moito que veñas contar isto porque explica moitas cousas. Pois, atrevéndome, comparto o teu abraio, xa vos conto de que foi unha auténtica inseguridade de que isto aconteceu hai 4 anos aproximadamente, 5, creo lembrar, pero o que a min xa non me abraia, senón me escandaliza, é que denunciado isto ante un xulgado de menores, en queixa, entenda que non hai unha infracción de delitos.
eso a mí me escandaliza e se non fora porque teño que vivir desto, me faría colgar a soltada esta negra que podemos os abogados. En los centros de internamiento de inmigrantes, con niños incluidos, ¿en qué políticamente podríamos decir marco entra, ¿no? Si existe ese marco jurídico para los niños o si están en el limbo? Porque creo que también lo que pasa ahí es terrible. No sé si usted puede tener algún conocimiento al respecto. Non, a verdade é que centros de migrantes dos CIEs específicos de maiores teño coñecemento social da campaña longa e continuada que para pechar os CIEs. Podo saber o de xente da miña terra que unha vez acabaron indo ao centro de Malinche ou as denuncias que tamén na organización Porque tienes una pregunta. Sí, hai alguna referencia a outros sitios de actividade legislativa que crees que pode ser orientadora ou que podería adaptarse nos outros modelos?
Pois me encantaría, pero como xa dixe de principio, o nivel de exposición, como deixamos, descoñezo o dereito comparado de menores. Si é certo... O outro do país que se interpreta de outra forma máis. A ver, xa digo, descoñezo prácticas de dereito comparado. Si é certo que é unha forma absolutamente usada. Si creo, personalmente, de unha reflexión colectiva, que habería que dar pasos de cara a esta penalización moi alleos, mesmo nos que non teríamos que mirar en entornos legislativos, porque podería responder a realidades diferentes. Dende logo, a lei do menor si supón unha penalización moi elevada, tanto en penalidade como na súa aplicación extensiva de certo populismo punitivo. Aí hai que dar marcha atrás, tanto para maiores como para menores, pero máis para menores. E, en todo caso, si crear institucións punitivas, garantes, cando se decide aplicar estes sistemas de protección ou penais, pero hai solucións moi diferentes que deben ser no entorno social, no entorno educativo, e non aplicar tan libremente. Ahora, como sempre, collesme un suspenso absoluto, descoñezo en relación a prácticas de dereito comparado. Si podo coñecer algo de França, concretamente, e tampouco a visión moi negativa. Tamén a regulación da minoría de idade anda semellante e teñen centros de menores que é o que podo saber, pero non por estudo da legislación, sino por noticias, e tamén unha realidade dura onde se está abordando a realidade francesa económica dura dos barrios, pois con represión penal o socairo educativo. Foi a única experiencia que podo saber. Mira, comentaches antes, ao final, falabas sobre a penalización das persoas menores de idade. Podría estar isto conectado, por exemplo, con que, bueno, cando se penaliza un sector, ¿no? E cando un grupo social pasa a ser considerado, como xa decir, perigoso, ¿no? Isto podría repercutir, por exemplo, e unha pregunta que se fago, onde eu penso pola túa práctica profesional, por exemplo, sobre o dereito a ser escoitado, o dereito a formar parte de un dereito reconhecido, non? A ver, malo das preguntas inteligentes é que non me quería pero a mí, non sei que decir, pero bueno, en relación ao dereito a ser escoitado, moi recentemente descoberto pola Defensoría do Pueblo tamén, que, bueno, menos para non pasarme de cínico e crítico, sí que dá certas pistas, pero pistas moi afastadas da represión penal. Permitide que utilice a terminoloxía clásica. Lóxicamente, desde un punto de vista xurídico formal, o menor na aplicación de sistemas penais puros, como son a aplicación da lei penal do menor, ten que ser ouvido, porque é un imputado, non que utilizar a terminoloxía clásica, é ouvido. Que se produzan unhas garantías como as que deberían existir dun ambiente aceitado para que o menor sexa ouvido, a mí parece que o réximen da lei do menor está moi longe, porque ao final é unha declaración clásica con abogado e abogada, que ten que ser, porque é unha garantía, pero clásica. Con isto non quero decir que os fiscais e as fiscais de menores teñan unha actuación inquisitiva. Non, iso non é certo, porque eu teño estado en declaracións e sí que, sobre todo, os que teñen máis sensibilidade, porque o factor humano tamén é importante, intentan introducir
vías no interrogatorio moi alleas ao interrogatorio clásico de menor. Entón, formalmente, sí que hai ese dereito a ser ouvido. Bueno, non sei. En todo caso, sí é certo, e isto non podo evitar decirlo, ainda que non sexa respostar estrictamente a túa pregunta, ese dereito a ser ouvido, que é un dereito a ser ouvido si se quere, porque así está reconhecido expresamente, encaixaría en un sistema penal co dereito a non declarar. E si isto está mal visto en menores, aquí un dereito constitucional, porque podíades que ver acá, que poden os suíces ou as suizas están dicindo, non vai declarar como, igual, que había constitucional. No caso de menores, produce un efecto incluso máis aló, porque como educativo tú non tens dereito a non decir o que acontece. Non estou dicindo que isto estea posto por escrito, pero sí que existe isto. Incluso lendo el tempo, e logo tuve a fortuna de falar con eles como educadores de Madrid, que estaban a pé de rúa, tienen unha auténtica pelesa con psicólogos coñecidos e mediáticos de aquelas da Fiscalía de Menores de Madrid, e que non tiñan un auténtico conflito porque o educador recomendaba ao menor non declarar. Tú non declaras, que o contrario é ser ouvido, pero tamén unha forma de ser ouvido, porque un dereito. Sí, que podes decidir si queres ser ouvido. Efectivamente, que esa é a auténtica natureza do dereito a ser ouvido. E había unha auténtica beleza, porque se decía que eso enturpaba a garantía a natureza educativa do proceso, porque tens que ter ese carácter moral do que falábamos de arrepíntete, tens que contar o que haces, se non hai, contame que non hai. Entón, formalmente, na jurisdicción penal existe, pero dubido que no marco que mesmo tímido informe da defensa del pueblo que Río final, e isto é unha opinión falo, porque senón é malo, non? Ao final é jurisdicción penal, é inevitable, e jurisdicción penal dame algo menos, non é o mellor entorno para ser ouvido, o sea, que o mellor é ganar moitas veces. Bueno, pois... tes aí unha pregunta. Unha pregunta. Non consideras que a aplicación do dereito penal é un fracaso, un símbolo de un fracaso absoluto dos mecanismos de detección e de protección social e que nos tempos que vivimos en que estes mecanismos de protección social cada vez son menores, son máis feos, se produce unha extensión do dereito penal? Pois tamén unha reflexión. Non me atrevo porque suscribo totalmente o contido a túa pregunta, que eu creo que dá a resposta. O mellor, se eu pudera chegar, gustaríame saber se a parte esa extensión punitiva é puramente política, responde a criterios puramente políticos, ou, por exemplo, no caso de menores, responde tamén a criterios economicistas. Porque creo que aí negocio. Entón, unha extensión punitiva, porque estamos nun pensamento punitivo amplio, os maiores tamén estamos sufrindo. A famosa teoría dos vasos comunicantes, que según baixa o vaso dos dereitos sociais, baixa tamén o dos dereitos civis, porque van unidos. Canto máis te apreto no económico, máis te teño que apretar no político represivo. Perdón, de novo que utilizo o término clásico, porque eu son un clásico. Entón, esa sería a componente política. Sufrimos os maiores e os menores. Un incremento punitivo. Porque se desmantela redes sociales, xa que era feria. E temo que no caso dos menores, e que a Cristina, e que creo que podo aportar a túa pregunta, pode haber componentes claramente economicistas. Porque, vamos, as entidades que están detrás das entidades sin ánimo de lucro que xestionan
centros de reforma son entidades potentes. Y aí hai que pensar no ánimo de lucro, non xurídicamente en que vayan a repartir beneficios, pero sí na creación de un sector de riqueza. Posiblemente, aparte de un fracaso absoluto. Non sei, Alguna pregunta máis? Sí, por favor. ¿Qué piensan ustedes do caso de José Rabalán? É un rapaz, se non me lembro mal, no seu momento foi condenado, corríxeme, non? Por un feito contra a vida, non? Foi o asesino da Da Katana. katana, sí. Se non lembro mal tamén, cumpliu a súa medida, non? Creo que despois de cumplir a súa medida saliu e lembro, pero pues, dalle, seguro que a calquera de vos podes aportar máis. E cando saliu sí que hubo certo escándalo porque salía se non lembro mal, o asesino. Creo que o que lembro e que é unha incoherencia absoluta decir que non sei que escándalo podería producir que saliera cando cumplira a súa medida. A verdade é que non sei nada máis da trayectoria posterior. De feito, tampouco sei exactamente cal foi a medida aplicada, se tiña contido. En todo caso, de novo, non resposto que dis, o que me preguntas, pero si demostrou un certo ánimo non punitivo, non sei se nos juzgado unha medida imposta, pero si no entorno social. Tamén teríamos que ternos un análise pero lamento non poder exportar, non recordo exactamente. Sei que cumpliu a súa medida, saliu do centro de menores e sí que hubo un certo seguimento mediático, un certo escándalo porque saliu. Non sei se estuvo 6 anos dentro de un lembro. Se vos parece ben, pasamos a escoitar a Santiago. Gracias. Bueno, tenemos que... Xa, onde está isto? Sí. Cierra eso, arriba de... Sí.